son de Castroverde. En ese momento a traballadora social pois me comentou que había unha asociación aquí en Lugo que traballaba con persoas que tiñan algún tipo de discapacidade. E, bueno, viñen aquí a Kogami. Nese momento, bueno, pois me encontraron un traballo e sempre estuve en contacto para ter actualizado o meu currículum e tal. E, bueno, os últimos anos da miña vida sí que é verdade que todos os traballos que tiven pois foi a través de Kogami. En Grafinco levo 2 anos, é un sitio no que me encontro moi contenta traballando porque me fai crecer a min, fíxeme crecer personalmente porque eu non sabía nada deste mundo, o sea, eu viña de outros sectores, que era o da alimentación, aquí provei por casualidade. Bueno, pois derose todas as condicións de que me gustou, eu tamén encaixei ben aquí, e, bueno, pois fago un traballo que me fai crecer como persona e que me gusta, porque a min gustame moito a lectura. Entonces, bueno, pois vexo como se crean libros, como se fan un montón de cousas, porque aquí temos unha variedade de cousas. Pois a verdade que sí que me cambiou a vida porque non sabía que me gustaba tanto isto, además que me fai facer a min retos personales, porque hai cousas que as mellor se me fan difíciles, pero digo, non, teño que facelo, e ao final acabo facendo. Entón, bueno, pois faime crecer tamén un pouco como persona, porque que teñas unha discapacidade non significa que non podas desempeñar unha labor, vale, que ao mellor non podes desempeñar algunha en concreto por o tipo de discapacidade que tes, bueno, é aceptable, pero si podes ter outras que podes facer perfectamente sin necesidade de decir, bueno, pois non teñen que me discriminar por eso, non. Que se vai sacando un pouco eso dos prejuicios de que porque tes discapacidade, pois xa non podes facer, non, eso non é así. Se teñen que che dar a oportunidade para saber que sí que o podes facer. Kogami, 35 anos avanzando contigo.